As festas na honra da Virxe do Carme de Combarro medran este 2023. Dunha única xornada este ano pasan a ter 3, ofrecendo unha completa programación do 14 ao 16 de xullo. Temos o viernes pregón, dá o pregón un veciño dali de Combarro, un bateeiro, e logo temos o grupo Tania Beiras pola noite, a verbena, vamos. O sábado fixemos un día, queríamos facer un día tradicional, veñen todos grupos daqui da zona, grupos galegos, temos cantos da terra, veñen as pandereteiras de Ronsel, e despois temos unha queimada para toda a xente que veña, e despois temos unha discoteca móvil, pois máis para a xuventude. O domingo, día do Carmen, será o día grande e tamén o máis relixioso. Pola mañá haberá misa cantada e xa pola tarde celebrarase a procesión marítima na que participarán unha trintena de embarcacións. Hai a procesión pola tarde polo mar, a 1 da tarde temos a misa cantada, e despois vamos facer unha homenaxe a toda a xente do mar, ven un coro de Vigo, San Roque de Vigo, e vai cantar ali na Plaza de Chousa da Salve. Dende a Comisión de Festas agardan que a cita sexa todo un éxito, máis aínda tendo en conta que é o segundo ano que se encargan da súa organización. É unha comisión nova, levamos 2 anos, este é o segundo ano. O ano pasado fixemos un día solo porque collemos a festa 9 días antes, este ano pois vamos ao grande. Nos repetimos desde o Concello moi agradecidos que haya grupos de xente que se reúna, que se xunte, que destine vario do seu tempo a este tipo de celebracións, porque é importantísimo para a celebración, tanto para aqueles visitantes que sempre a Festa do Carmen é algo que lle sorprende bastante e que lle chama moito a atención, pero tamén para os nosos veciños, é dicir, é importantísimo que esas tradicións non se perdan e que un pobo mariñeiro, como é o caso de Combarro ou como é o caso de Campelo, pois é moi importante que celebren pois o Día do Carmen. A verbena a cargo da Orquestra Capitol será encargada de pechar a programación xa o domingo pola noite.